Seguimos no Faladoiro, hoxe na compañía de Marta Álvarez e de Javier Carnota. Deixábanos antes da publicidade o compañeiro Ángel Seijo, que ia traballar na sección de local del Correo Gallego para que podamos ler mañá o que se coce en Compostela. Incorpora ese tertulia Luís Pérez, director de Correo Televisión. Que tal, Luís? Benvido. Hola, moitas gracias. Encantado tamén de estar deste lado da mesa. Pois eu tamén. Aquí non eres xefe, Luís? Aquí mando eu. Por suposto que non. Serei un contertulio máis e espero non aburrir a audiencia. Bueno, pois de eso se trata. Falábamos antes da pausa da actualidade local. Toca falar agora, por suposto, da precampaña galega, a falta de pouco menos dun mes para que comece a campaña electoral de cara a esa cita das urnas, do 21 de outubro. Pois logo dunha fin de semana con moita actividade, con Alberto Núñez Feijóo e Pachi Vázquez proclamados, aclamados candidatos do PPDG e do PSDG respectivamente á presidencia da Xunta, e tamén con enquisas que comezábamos a coñecer interesantes. Eu creo que paga a pena comentar enquisas que prognosticaban pois, unha maioría absoluta de Núñez Feijóo e do PPDG e o regreso ao Parlamento de Galicia de Xosé Manuel Beiras á fronte desa alianza entre Esquerda Unida e a nova Irmandade Nacionalista do propio Beiras. Eu non sei se podemos comenzar cas enquisas, porque creo que son interesantes. Non sei se bueno, que vos parece? Se concordades, se o vedes así tan claro eses tres escanos para esa alternativa en galega. Marta move a cabeza, non sei... Hombre, no sé, a mí me parece que falta todavía bastante tiempo, ¿no? Y bueno, pues las encuestas... Chega un pouco pronto, quizás. Sí, porque la gente todavía está asimilando, vamos a tener elecciones. Entonces, con esa rotundidad, por ejemplo, esos 3 diputados para a nova Izquierda Unida, pues no lo sé. A mí me extraña un pouco, sinceramente. Pero bueno, tampouco digo... que perdería, segundo esa enquisa, que perdería, sí, o BNG, ¿no? O BNG, sí. Sí, e é que, ademais, eu creo que esa enquisa se fixo cando aínda, eu creo que había bastante xente que aínda non coñecía este feito. O sea que, non sei como farían a pregunta, claro, explicando, e entonces, pero aínda, eu creo que aínda a sociedade en xeral non asimilou nese momento aínda que pode haber outro partido máis, non? Outra forza máis. De todas formas, eu sempre digo o mesmo, as enquisas son enquisas e ao mellor pois responden, digamos, a un estado de opinión, de ánimo en determinado momento, nos cales en esta, como en casi todas, figura un porcentaxe de abstención moi alto, moi alto. Nesta particularmente alto, non? Sí, pero que despois ao día da votación sempre normalmente se reduce. Ou de indecisos, ou unha porcentaxe moi alta de indecisos, non? Sí, de indecisos, sí, de que... Que eso sí que pode ser, non? Sí, pode ser neste momento, por suposto. Eu creo que neste momento hai moito indeciso, por eso que falta moito. Ese día, mucha gente que 15 días antes está todavía pensándoselo, o indeciso, o que te dice que non va a votar, yo creo que ese día, pues al final, va a votar. O mellor sería poder preguntarlle a esos indecisos que recordo ten do último que votaron e se volverían a votar a ese recordo que teñen. Bueno, en eso consiste moitas veces que chaman a cociña, non? A cociña das enquisas sempre se pregunta pola... Sempre, en calquera enquisa seria, se pregunta, por menos as docisas si o fan, preguntar a quen votaron anterior. E a veces salen cousas que dicen, que non ten nada que ver co que votaron realmente. Que yo non sei se el resto de la gente, pero los gallegos no decimos casi nunca la verdad de lo que votamos, porque en el fondo dicen, bueno, este tío, ¿qué le importa? ¿Usted qué votó? En el fondo por dentro dices, ¿este qué te importa? Bueno, entonces hay gente que dice al revés, y otros también. Y otros, bueno. Pero yo nunca también como un señor que vi un día en televisión gallega que le preguntaban ¿qué había votado? Y dijo, pues mire, eu votei ao PSOE, a miña muller ao PP e o meu fillo ao Bloque. Dije, mira que tío máis listo. Quedou bárbaro. Claro. Así mismo. Que algúns dicen eu votei a Franco, ainda. Non se sabe se é por que votaron de verdad ou porque tamén se querían ir. A ver, Javier. Eu decía que é un feito chusco co novo partido, porque quen realmente encabezou ou abanderou a presenza dunha nova forza foi precisamente Compromiso, que se queda fora polo veto de Esquerda Unida, e o máis minoritario, por decirlo así, o máis asambleario, e digamos que o máis endeble como forza política, non quero decir con nada máis, pero sí como forza política, que é o de Beiras, é o que máis rentabilidade lle pode sacar a toda esta xogada dos partidos, por chamarlos así, escindidos do Bloque e cabreados en xeral, non?
decir, é unha curiosidade Porque Beiras es que está aí, non? líder en busca de partido, non? Sí, Porque sí, pero Beiras non tiene partido, o sea... de aí a que con eso se Son consigan 3 4. escaños, tendo en conta que Por fan eso- falta un 5 por eso a mí de me mínima extraña e un depois pouco, arañar dos outros partidos, A mí me extraña un pouco. resulta un pouco raro. Eu Esos creo que tres escaños... o que pues, sí está aberto, e así o recoñece o PP, incluso parece que a estrategia electoral vai tamén por aí, é dar por abertas en este momento as eleccións, e que hai, pois, é unha opción clara pola dereita, que é a que está gobernando agora, é unha opción que lidera outro partido, que é o PSOE, pero que ten que contar con alianzas para... e que non oculta tampouco esa bueno, claro, necesidade de alianzas. es que eso es una realidad, ¿no? O sea, Pero que se mantén certa apertura, quer decir, que non está o partido xogado antes de que empece, non? Eso é evidente, non? Que a mes e medio dunhas eleccións con esos porcentaxes de indecisos tan grandes e tamén vendo que pasou noutras eleccións recientes en España, onde variou bastante, pois parece que está aberto, que ademais conseguir unha maioría absoluta é moi complicado, necesítanse moitos votos, pero moitos miles de votos, e os que te votaron a vez anterior que te voten outra vez todos, que eso a veces non é fácil, non? E entonces, e máis nestas épocas de dificultades, de crise, onde algúns, pois, ao mellor non van a votar, non? Pero claro, como se presenta tamén a oposición, esa alternativa que está encabezada, porque é o partido maior, pero tampouco está nada claro, non? Pero como explicas eso? Claro, es decir, como Beiras explica ahora ir en coalición con Izquierda Unida? Cuando todos los del PP éramos unos mandados de Madrid y estábamos a las órdenes del Estado central. Y ahora él se alía con Izquierda Unida, gobernada por el PP, por el porque PC. él dixo que se aliaba con quen fose, Sí, supoño que con Mario Conde, non? Para votar ao PP, non? Claro, sí, pero eso... creo que eso tampouco é... Pero eso para sus votantes es una falta de coherencia, tampouco é ¿no? unha oferta que podes facer un electorado, non? Por eso te digo, decir... Tens que ofrecer me alío un con proxecto, quien non? sea, Tens no, que ofrecer algo máis, non? Entonces, ¿qué programa van a ofrecer? Pois Esos Están niso. Es un traballo pero esos arduo. al día siguiente están separados, hija mía. No, claro, además é que o que está máis dice, claro, o vamos. que dice Marta, é que unha cousa Izquierda Unida que ten unha Hombre. estatal, cando además o razonable, o lóxico de Esquerda Unida é que fose co PSOE. Sempre Claro, foron mucho más nos lógico, concellos, mucho más noutras lógico. comunidades. Y compromiso son por distintos. Galicia con Anova. Con Anova. Eso sería, digamos, a Bueno, selección. xa era máis lógico que As fose alianzas máis todo bloque xunto, pero bueno, unha Bueno, vez xa, que romperon... Claro, pero tú parece, rompes porque la OPG es demasiado tal y no te deja respirar. Y te vas a respirar con los restos del PC. Pues Bueno, anda que vas a respirar porque, bien, ¿eh? Claro, aí Claro, contará es que quen ten que respirar é o PC, porque Bueno, Beiras sí, é... Sí, Beiras es el líder. Es él, Claro. eso é él. Por eso digo que Beiras es un líder sin partido y Izquierda Unida es un partido sin líder o algo así. Bueno, que me perdone la líder o lideresa de Izquierda Unida en Galicia. Falando da fragmentación do voto, dicía Pachi Vázquez que ten máis problema Feijóo e o PP con Mario Conde que a esquerda que está máis instalada. Non sei se vos credes que Mario Conde pode ser un problema para o PP. Eu creo que non vai ser ningún problema. Non me imagino... non me vamos a ver, imagino... non é maior problema, pero Mario Conde é un problema en sí mismo cada vez que fala, quero decir. Pero por outros motivos, pero a ver, Xa, que pero- non vexo que o electorado vai a optar nestes tempos por un banqueiro que foi condeado e que ademais non sei que ofrece, tampouco sabe moi ben o que Claro, ofrece. es que ese es el tema, o sea, que yo hasta ahora Mario Conde no sé qué ofrece. Nada. Y además, a mí me parece que es un error el suyo, si quiere entrar en política, empezar por unas elecciones en donde realmente, a mí me parece, personalmente, va a tener muy malos resultados, mal comienzo, me parece, no sé, él sabrá, Pues eu, sabrá lo que hace. sinceramente, creo que en beneficio de todos os galegos é mellor que empece por estas, se lle pase Non por rápido, as nacionales. e non que non empece nunhas municipales e alcabe de alcalde. Ah, bueno, ya. Entonces non vai a ser o demo, deixo empezar Bueno, por estas e a ver se se aburre. alcalde de allá de ¿cómo se llama? ¿Dónde viven? Sea donde sea, non lle deseo mal a ninguén, con tal de que sea ser humano. No, No, En todo caso, comeza
a época das promesas, non? Porque, María, como están as cousas, promesas imos ter que escoitar, imos escoitar moitas, non? Imagino. Sí, moitas. De todas E algunhas formas- que nos farán chirriar, non? Y Os algunas oídos. que te recuerdan que ya las oíste hace 4 años. Sí, bueno. Bueno, promesas siempre hay que hacer, ¿no? Hai que facer un Y programa. muchas, no, bueno, un programa, Hai que facer pero un programa. porque se hacen promesas de lo que cumplirlo. uno, Pero claro, hai que de lo que cumplir o que uno di, piensa Hai que que hacer. cumprirlo porque luego pero a acabamos Rajoy co leva último pouco caso. tempo se di que non lle van deixar. Acabamos o que de ya, ver pero isto, mira, de ver o caso Hollande. mira el señor Hollande. O sea, el señor Hollande ahora resulta que había dicho que había que gastar, y ahora pone el freno y dice, bueno, necesito 30.000 millones, ¿no? Son 30.000 millones. 30.000 millóns de euros, sí. Bueno, Nin asustes. Firmo en blanco a protección que teña de todo o estado do benestar Hollande e non firmo os recortes de Rajoy. Eu creo que Bueno, o mesmo a dicía hoxe situación- Cándido Méndez. pues sí, non lo sé. concorda- Pois concordar con Cándido Méndez neste caso. Pues ya veremos en qué queda lo de Pero Hollande. é que está Hollande facendo recortes, xa. Claro, por eso te digo. Porque agás en educación, Pois é interior... onde non hai que facelos. Sí, sí, en pero educación, Sanidad no dijo nada, ¿eh? Claro. Sanidad los va a hacer. Nin infraestructuras, nin obra Todo, pública... todo. Excepto en educación y en interior, me parece que fue lo que dijo. Sí, interior, Excepto en educación e xustiza. Eso. Pero El resto, en sanidade non. E recortes. xa veremos, porque Resto, despois as eso. cousas veñen como veñen, despois como pasa aquí tamén, contas recaudar unha determinada cifra e non a recaudas, No, y crees entonces que hay tes que algo y no hay recortar. nada. Y te encuentras con deudas con las que no contabas y bueno, yo creo que el momento E es difícil. recesión, é un país que, bueno, Francia está subindo paro tamén bastante e, bueno... Sí, pero ya creo verás que- cuando los funcionarios se pongan en huelga, porque los funcionarios en Francia tienen Sí, o un sec- poder sector increíble, público o sea, todo ten moito te foco, paralizan é un el país país, con pero en moito- un plis-plas. Y nos andan con bromas, además, los sindicatos ademais franceses, de dos amigos franceses, me preocupa tamén bastante o que está pasando aquí, Xa. que é do que vamos ter que decidir e o que vemos yo creo aquí que é un está- incremento Vexamos do que fai paro Javier, que estivo. bastante grande, unhas decisións dos gobernos tanto de Feijóo como de Rajoy que non son capaces de paralizar esa sangría e a economía que non repunta. Entonces, este é o panorama que temos. Despois podemos decir culpable, Zapatero. Hombre, pero este Zapatero mes- foi culpable A hasta ver. da morte de Manolete. Eso só sabemos. Pero No, xa pero pasada mes- esa etapa, Este mes el paro en Galicia fue mejor, ¿no? home, decir que o paro é mellor, No, que é como foi- decir que o enfermo vai mellor Que porque fue tose me- menos. Pero que fue mejor, ¿no? ¿Sí o no? Sí, no, sí. Bueno. Non hai ningún problema. Quero decir... Pues por eso te digo, pero habrá que ir poco a poco. Que o mellor sería para todos é que baixara, pero o problema é que a circunstancia que estamos a un niveles casi insostibles e sobre todo que se lle meteu o medo no corpo a colectivos que antes non o tiñan, como por exemplo todo o funcionariado que está vendo perigar os seus postos de traballo e as súas condicións de vida coas que contaban e que se supoñía preestablecidas e aseguradas polo Estado cando tiñan feito outra serie de compromisos como poden ser hipotecas ou outras historias da súa vida, non? Entonces, realmente a sociedade estalle cambiando e iso é co que nos vamos a topar e nos atopamos no momento en que ademais vamos tomar a decisión de poder cambialo porque veñen unhas eleccións e ese eu creo que é o panorama que deberíamos Ya, ter lo en que conta pasa que es que- deberíamos analizar non? De acuerdo, pero hay cosas- momento, non? hay Cando cosas- estamos a menos de 60 días. Que puede cambiar la autonomía y hay cosas que tiene que cambiar el gobierno central. Entonces yo creo que eso es un poco lo que uno tiene que saber y que pensar, es decir, porque ahora podemos echarle toda la culpa de Rajoy a Feijóo, pero resulta que habrá que separar, ¿no? Es decir, bueno, de esto es culpable este y de esto el otro, y de esta mejora es culpable este y de esto el otro. Que hay mucha gente enfadada y fastidiada por cómo van las cosas, claro que sí, pero uno debe de analizar y decir, bueno, y si yo voto a esta otra formación, esas cosas irían mejor, porque yo creo que eso es lo que hay que analizar, es decir, si yo no voto a este, pero voto a aquel, esos problemas que yo tengo y que veo que van mal, van a ir mejor, Pois eu creo que iso é o que vamos a saber. claro. Sí, home, as responsabilidades da situación eu creo que son compartidas, son de todos. Claro. E a gran, eu creo que a maior responsabilidade económica, o ámbito económico é o Estado. Ainda que despois pois, as outras administracións inciden e a Xunta ten recursos tamén teñen os concellos, teñen as deputacións, teñen as empresas, Sí, bueno, temos claro, responsabilidade aos claro. traballadores, No, xa, todo o xa, mundo somos responsable. Eu creo que no ámbito económico
hai o ámbito europeo e mundial, por suposto, pero o Estado é o que marca as líneas, así máis ou menos, as grandes líneas. Eu creo que neste caso, no de Galicia, maior responsabilidade ten no tema das contas públicas da administración. Entonces eu creo que nese aspecto, que é o que además se encarga de vender Feijóo, lóxicamente, porque é o mellor, e en eso eu creo que sí ten razón, que bueno, que soupo o mellor ver con tempo cal era a situación que se iba a prever, e desde o principio pois tratou de aforrar. Se criticou moito de que o mellor era mellor facer outro tipo de políticas máis de gasto. Pois se chegou a decir nun desayuno que de pequeno observaba as formiguiñas e que dai aprender a... Se falou de formigas tamén. De formigas e cigarras, claro. Formigas e cigarras, home. No, pero... Que non se nos poña evangelista, nin... porque é que isto... Eso é un exemplo, non. Pero eu creo que... Claro, pero moita parábola non é necesaria neste momento que... Eu creo que eso é recoñecible que Galicia, as contas públicas galegas están relativamente baixo control. Se vos parece, imos escoitar precisamente o que dicía esta mañá nese almorzo informativo o presidente da Xunta candidato á reelección polo PPDG, falando das contas públicas, falando da lei de teito do gasto, dicía que Galicia está en mellor situación económica, mellor situación para sair da crise, precisamente por esas políticas de rigor desenvolvidas ao longo da legislatura. Imos recuperar as súas palabras. La ley de techo de gasto que hemos aprobado nos obliga, cuando los ingresos superen el PIB, hemos de destinar la parte que excede de los ingresos a disminuir la deuda pública. Si en la anterior legislatura se hubiese actuado de la misma forma, la deuda pública gallega hoy sería 2.000 millones de euros menos. ¿Cuánto debe un gallego en su administración pública con respecto a lo que deben los demás españoles? Tengo que decirles que un poco menos. Quedades máis tranquilos, debemos un pouco menos, Depende, se temos menos tamén. Claro, é dicir, eu creo que eu son partidario, sinceramente, de que debemos estar nun nivel de empeño para que a xente o saiba un pouco, non? Que decir, o Estado non debe procurar ganancias, non é unha empresa que deba dar beneficios, senón que o beneficio son as cousas que fai, a educación, a sanidade, o cuidado dos maiores, etc. Sí, os servicios que consideramos esenciais, básicos, e que nos dan unha calidade de vida que nos distingue de outros países. Entón, claro, decir, é que antes, pero é que falar de gobernos anteriores é de situacións tamén económicas diferentes. Porque, claro, es decir, tamén podíamos falar de que hubo momentos durante eses 4 anos anteriores en que se tendía hacia un nivel de pleno emprego e que despois se foi perdendo e que está chegando a niveles exponenciais por unha situación económica moi adversa, pero que además veo así como un tsunami bastante máis forte do que se pensaba nun principio. Co cual, o que nos plantea é un panorama donde o que hai que valorar é, nestes 4 anos, realmente, que se fixo? Que é o que nos queda despois de 4 anos de goberno de sensación en xeral de tranquilidade para os galegos? Temos máis sensación de estar en garantía de ter esos mesmos servicios, esa mesma sensación de estado de benestar que tiñamos hai outros 4 anos, hai esa mesma sensación así de poder atopar emprego nos vindeiros 2 anos, por exemplo? Pois eu creo que Feijóo non a dou. É que eso pasa aquí en Galicia, pasa en toda España e supoño que pasa en toda Pasa todo no mesmo Europa. partido, prácticamente. E algo que ven desde hai bastante tempo con esa sensación, que non se pode... Eu aquí o que ao mellor se vai a plantear, supoño, durante esta campaña, e será o que, supoño que é o que está planteando, non supoño, é así, o Partido Popular, é que Galicia está en mellor situación en este aspecto que o resto para salir, está en mellor posición. Claro, isto será si un pouco se revirte a tendencia, porque como continuemos en recesión, pois non hai recursos públicos para volver a provocar. Ahora, unha vez que a situación cambie, a tendencia cambie e empezamos a crecer, Galicia sí debes, en teoría, pois iso é unha fácil teoría económica, que eu non sou economista, pero é fácil entendelo, que si estás menos endevedado, que si podes conseguir crédito mellor que os demais, pois lóxicamente
poderá salir antes e máis rápido, non? E máis rápido, eu creo que E, iso é de un hecho, pouco que se vai a vender e que temos unha situación económica da nosa administración, das nosas contas públicas, bueno, pois saneada, polo menos das mellor saneadas. O déficit é o menor do conxunto de España, e iso, pois, non son datos que só dá a Xunta, senón da contabilidade nacional salen de aí. Entonces, bueno, neste aspecto supoño que por aí, e, bueno, vai a ir, Claro, él por aí a decía, yo creo campaña, que él e decía vai el ser otro esa día, ¿no? oferta que se vai a facer, non se Que- vai a decir, vou a crear 100.000 empregos, é que eso xa non lo cree ninguén. No, pues Decía eso ya no Pachi se Vázquez, puede. vou crear 25.000, é fácil de facer a conta, destino tanto para crear esos, pero ao mellor se destruen por outro lado moitos máis, non? Pero Eu eso creo como que eso xa non... aquel chiste de Alfonso Guerra, ¿no? Voy a crear 600.000 empleos y luego decía la gente, no, es que no dijo 600.000, dijo voy a crear 600 o 1.000. Bueno, pues hoy también dices eso y el chiste sería igual. Pero yo creo que esa es la idea, ¿no? Es decir, yo le oí el otro día al presidente Feijóo pues decir que esta sería un poco la legislatura de empezar a consolidar pues las cosas que en esta legislatura, debido a este tsunami económico, pues no se pudieron hacer. Porque yo entiendo que él podía tener muchos planes tenemos todos, pero si tú llegas y tienes una realidad como la que él tuvo y si te están recortando desde el gobierno central todos los días y si las cosas económicamente no marchan, pues claro, pues tienes que apretarte el cinturón, y apretarte el cinturón a nadie le gusta, pero bueno, yo siempre lo decía estos últimos meses, a mí me parece que ser hoy conselleiro es dificilísimo, porque si tú necesitarías 20 y tienes 5, pues a ver qué prioridades estableces para repartir esos 5. Entonces, hombre, la situación es mala, pero sin embargo, el otro día en una encuesta se reflejaba que los gallegos éramos más optimistas con respecto a la situación económica que hace 6 meses o algo así. Venía en un medio gallego. Y yo creo que es cierto, o sea, que la gente dice, esto no puede, pero esto no puede seguir así siempre. Centros comerciales, Esto tiene que- malo será y de no sé qué, parece que nos vivamos así como tal. Bueno, pero es que tú fíjate, Y por ejemplo, nos anima, el pero- centro ese cultural, el centro este de las cancelas que se van a abrir ahora. Bueno, pues yo supongo que ese tipo de centros tiene que tener sus prospecciones económicas, que tú no plantas semejante monstruo ahí sin un estudio. Si lo planta, vamos a ver los que van a pechar na Coruña tamén. será porque hay una posibilidad o una previsión de que va a haber De clientes, todas formas, ¿no? eu aférrome Ya. e traio para os meus argumentos os plantexamentos que facía Luis sobre os dous camiños que pode tomar a situación socioeconómica de aquí para adiante, non? É dicir, por unha parte, se a cousa sigue indo mal, eu creo que o momento de tomar a decisión entre aqueles para protexer o que nos poida quedar de servicios públicos esenciais e necesarios para ese benestar do que falábamos que nos distingue, entre aqueles partidos que teñen ideolóxicamente aferrados no seu bagaxe ideolóxico esa defensa do público, dos que non o teñen, ou ben, no caso de que a cousa vai a mellor, outro medo que eu creo que está instalado na sociedade, e é que se ten visto que os recortes, por unha parte, eran algúns impostos, e, polo tanto, vamos a tildar de necesarios, non? Pero que outros recortes se teñen feito baixa esa premisa de ter que facelos dun xeito ideolóxico, non? Son os que se refiren, por exemplo, a ámbitos de servicios sociais, de sanidade ou da propia educación, que está claro que se van a convertir moi pronto, pola forma en que se ten feito esos recortes, van a deixalo, ou se está quedando bastante ben, para que se podan convertir en futuros niños de negocio privados. Entonces, se eso se produce, non vamos perder o servicio, a priori, sempre cando sexamos capaces de manter o poder adquisitivo suficiente para pagalo, algo que antes pagábamos vía impostos e tiñamos un acceso universal a eles, non? E eu creo que esas son cuestións que se están a xogar agora que deberíamos reflexionar nestes días antes do 21 de outubro. Non sei se Luis queren adir algo. No, ao mellor volver a recordar que sí, pero que Hollande hoxe mesmo o onte anunciaba que vai a reducir a sanidade. Sí, pero Pachi López che está dicindo un poquinho máis abaixo de Irún
que se poden facer as mesmas cousas sin facer esos recortes. E o está facendo pois, dunha maneira diferente. Ou cando está unha en campaña, Andalucía, como en dixo Andalucía, Olan, pero despois, cando os ven a cidadáns realidade, andaluces tomaron a decisión de seguir con ese goberno porque precisamente viron esa protección de esos servizos básicos que realmente necesitaban. Básicos en estos momentos, andaluces, están protestando porque se están yendo interinos a la calle a miles. 4.500, Miles. teño entendido. Claro, entonces... Hoxe, hai 2 días, Jorquera decía que se é como Andalucía que el non apoia o PSOE, o sea que, bueno, é que en todas partes... Sí, cando non hai, yo espero hai que priorizar. Eu entendo a Jorquera eso que o ten moi difícil, pero vai sacar o mesmo resultado que tiña, pero... Claro, claro. Despois, Bueno, pero tamén eu creo que aquí hai unhas planteadas unhas realidades no que é o mapa ibérico. Que eso di o Bloque agora tamén que non vai apoiar e despois... Despois a veremos. Bueno, pero vamos a ver. A mí es que eso me hace una gracia increíble. Jorquera dice, no, nosotros, porque ya lo dijo la otra vez, hace 4 años, nosotros no apoyamos, a ver, depende del programa, depende de lo que tal, depende de lo cual. Y yo le pregunto a Jorquera, hoy, ahora, pero si le falta uno al PP para gobernar, tú no vas a apoyar al PSOE. Pero si todos sabemos que lo va a apoyar, ¿por qué dice esas cosas? Todos sabemos que si al PP le falta uno, no lo dejan gobernar. Porque despois, como foi, Por tanto, como dices que tú, no diga que... como dices a vez anterior, despois fan unhas bases programáticas de luego goberno, hacen un documento que se fai y o dicen, documento, no, es que estuvimos de axusta, acuerdo aquí en sácano 10 adiante, cosas. Sí, bueno. despois tamén tampouco se pode cumplir, non é que non queiran cumplilo, que eu estou Que se no convenciu pueden, que claro. queren cumplilo, pero hai cousas No, que hombre, non pues se lo que poden pasó la cumplir, otra vez, porque, y que vimos todo, claro. y la Allí outra vez que unos había reinos moitos de máis taifas, recursos, donde entonces, los conselleiros del bloque ni despachaban con el presidente del gobierno, que tiene bemoles, con el presidente de la Xunta. Despachaban con el vicepresidente. Era un cacao maravillado. Claro. Nin despachaban, andaban todos os días a patadas uns cos outros. Claro. Avanzábase cara ao pleno emprego, mellorouse en servicios sociais, conseguiuse Bueno, yo lo de mejorar en servicios sociales tengo mis conseguiuse dudas, moitísimos a nivel de galego, a nivel de protección do idioma, a nivel de protección da cultura. O sea, conseguironse en 4 anos unha serie de cousas que menos mal que se levaban mal. Se se chegan a levar ben, queda isto niquelado. Pero entonces, ¿tú de verdad crees que se avanzó en los servicios sociales en el pues yo bipartito? creo que sí. Pues yo creo que no. Yo creo que sí. Pues yo creo que no. Probablemente en algunhas cuestións se avanzou, pero hai que ter en conta que hasta o cuestiones 2008, de propaganda, pero hasta o 2008 íamos nunha situación económica que sobraban, claro, despois non sobraban, porque despois resulta que nos deran cartos por adiantado que ahora os temos que estar devolvendo. E en base a aquelo, pues se podían facer determinadas cuestións. Pero no 2008 ¿no? tampouco a oposición protestaba, mejorar, porque ninguén sabía cal era y mejorar la o panorama protección del que gallego tiñamos. con un decreto que obligaba a dar las clases en gallego. Podías non estar de acordo, pero tamén se fixeron cousas. Que se proteja el gallego así, Tamén se fixeron cousas. Ainda así, recoñecendo determinadas cuestións, os electores non o quixeron, despois, e ademais foi bastante... No, por dous en Galicia, porque o outro é da emigración. Pero valen ou non valen? Se non valen, que non voten. Para mí, claro, para mí, sea para todos, será para valen todos. igual cos daqui. A mí no me gustaría que la mayoría absoluta dependiera del voto de los Para migrantes. mí non valen o mesmo. Claro, Non deberían, valen o mesmo, pero non deberían valer o mesmo. Habría que buscar outra forma, pero este é outro asunto. Ese outro asunto que seguramente se irá de novo esta precampaña, ou seguro que na campaña, o sea que vai volver a estar en riba da mesa. E temos que ir rematando, pero quería preguntarlle a Luís, bueno, se sabe xa algunha das novas que nos trae maña el correo, algunha nova así destacada que nos dea... Bueno, mañá o periódico El Correo Gallego pues vai a informar con amplitude da conferencia do presidente Feijóo esta mañá no foro Tribuna Galicia, Foro de Economía, tamén de toda a situación do Partido Socialista coas listas, non? Que aínda nestes momentos aínda está sin pechar de todo. Pero mañá xa coñeceremos. Mañá xa coñeceremos. Tamén hai moito que comentar, Hai moito e seguramente hai un bo culebrón, Magua non coñecer agora mesmo todos os detalles. Sí, pero bueno, algunhas cousas xa se van sabendo, pero a ver como termina. E entonces, e despois, pois, outros asuntos, xa que traía aquí un pouco por traer unha noticia non é curiosa, pero
que a Corporación da Coruña se quita a paga extra navideña, xa estaba anunciado, pero bueno, é un xesto tamén. É un xesto que os cidadáns seguro que aprecian, non? Que o Que saben vai a apreciar. dedicar a servicios sociais, non sei se son 70 ou 80 millóns, creo que foi por Se lo unanimidade dedican a que aprobaron todos os concelleiros. Non? O peor é que... A ver, que é iso guapo que dice que non. Despois, exactamente, non. Claro, o problema é que ese tipo de xestos, como se consolidan nos orzamentos para anos seguintes, non? En fin, eu creo que hai moitas medidas, pero... Bueno, pero algo é eu algo, non? creo que esas son medidas que non se deben consolidar, creo dicir, eu creo que a xente, Porque non pasan de ser aínda que seamos ocurrencias. políticos, No, la deben gente- cobrar paga La gente extra. tiene que cobrar, tiene que cobrar. Ten que cobrar. O sea, Porque que además, si no, cousa que pasa nunha- lo que Iso mira. de deputados que debería non salir cobren outro- non vos parece a vos ben, Pero non? vamos a ver, hombre, si Esperanza Aguirre en Madrid, me parece ben, Esperanza no. Aguirre en Madrid había hecho al principio que los diputados no cobrasen. Y lo que había era, vamos, comisiones a tutti play. Claro. Eso hubo tamén aquí no ¿Entiendes? Parlamento Como Galego. no se pagaba sueldo, pero te pagaban por asistir a comisiones. Y entonces lo que había eran muchas más comisiones. Non é Aquí no. razonable en todo No, no. caso. No es razonable. Que A mí cobren me parece. con Yo creo que transparencia. trabajen y que cobren. Pero que cobren. Exacto, con transparencia pero que cobren. O sea, yo creo que una persona que hace un trabajo tiene que cobrar. Que sepa todo el mundo lo que cobra, porque es un dinero efectivamente público, pero no me parece bien. Bueno. Porque oye, la gente tiene que vivir. Pois Bueno, así e xa rematamos só con para acordo. rematar, e que que tamén é outra das miñas teimas, que os deputados galegos que coticen por todo o que Señor, cobran. de acuerdo, de acuerdo. Certo, que eu De acuerdo, en eso precisamente Que a era unha mitad cousa do salario- enterime fai Sí. pouco que non era así. En eso estamos de acuerdo. Sí, sí, claro. Totalmente de certo, acuerdo. certo. Si teñen que cobrar máis, que non Sí, sei, sí, yo me quedé eso xa é algo sorprendida que cuando- cobren, cuando pero lo- que coticen a cuando lo vi, Facenda vamos, e me quedé sorprendida a cuando Seguros Sociales me por enteré todo o de que eso. se cobra e que non busquen subterfuxios. Sí, sí, sí. No, eso de acuerdo, totalmente de acuerdo. Eso é algo que os cidadáns tamén agradecerían e moito. Non sei se o veremos, Luís, pero bueno, xa Eu confío que comentaremos. sí. Eu espero que sí. En todo caso, por rematar simplemente cunha referencia, comezaba eu falando dos cambios no faladoiro, un pouco de ubicación, non de escenografía, porque estamos na nosa casa de sempre, pero sí de ubicación un pouco diferente, e tamén pois esa incorporación nos temas da actualidade local. Tamén el Correo Gallego está de cambios, non? Quería preguntarlle a Luís por esa novidade, non? 3 xornais en un, dende onte, El Correo, El Mundo e Tierras de Santiago, non? Un pouco ampliando a oferta neses Sí. tempos de crise non está mal, non? Supoño que, como saben os espectadores, pois Tierras de Santiago é un periódico gratuito que se distribuía na comarca de Santiago un día por semana. Con unha aceptación moi tremenda, moi alta, sí. Entonces, pois a empresa decidiu incorporar ese periódico diariamente dentro del Correo Gallego, coa súa estrutura, pero incluso incrementando a área de influencia, porque antes creo que recollía como uns 25 concellos peor Santiago, agora chega pois máis lonxe, a Ribeira, bueno, zonas que son tamén de influencia compostelana. Entonces a oferta, esos son 3 xornais, un deles con moita información de toda a comarca, non? Bueno, pois non está mal en tempos de crise, Moi ben. sempre se agradece estar ben informados, canto máis mellor, non? Exacto. Bueno, teño vos que despedir, pero nada, quedades xa citados, xa vos poño día e hora para que volvades ao faladoiro. Moitísimas grazas, Javier, Marta, Luís, grazas aos tres por estar connosco, Ángel tamén, o que xa despedín antes. A todos, grazas tamén por seguirnos unha vez máis, seguir sendo fieis ao noso programa de debate. Mañá estaremos de novo aquí en Correo Televisión analizando a actualidade.